A campaña que lanzan dende o Centro de Acollida e Protección da Deputación de Pontevedra está centrada nesta ocasión no abandono, xa que solamente na provincia de Pontevedra se contabiliza unha media de 8 abandonos de cans o día. Que ao fin e ao cabo é o problema de orixe e que cada vez pensamos que ten unhas dimensións maiores, porque non debemos esquecer que as cotas ou as porcentaxes de adopción van medrando ano a ano e, sin embargo, seguimos tendo a mesma media de animais abandonados dentro do centro de acollemento. Iso indica que o problema do abandono sigue aí, incluso con datos constantes ou incluso aumentando. Entón, é un problema social xa que non ten un perfil determinado, pero que está aí, que temos que abordalo e temos que traballar na sensibilización para evitalo. Baixo o lema Abre os ollos fronte ao abandono, dende a Deputación centraron esta campaña nunha peza audiovisual que se poderá ver en diferentes medios de comunicación e a través das redes sociais, co fin de chegar o maior número de persoas posible. Motivo: queremos chegar a un segmento maior de poboación, pensamos que a través do audiovisual, da televisión, vai a ser máis doado chegar a ese segmento máis amplo, e tamén intentar trasladar unha mensaxe como máis directa, máis clara, máis incisiva e crear conciencia. Unha campaña que estará activa ao longo do mes de agosto. Igual neste mes é un poquinho máis sensible polo tema das vacacións, sempre se plantexa a dúbida de se a xente vai, abandona ou se olvida, porque moitas veces o tema do abandono non só é coller un can e deixalo tirado, moitas veces é despreocuparse del, deixalo só, non estar pendiente, e os animais, cando temos animais, é unha responsabilidade e temos que ser conscientes de que é unha responsabilidade para toda a vida, dannos, aportannos moito, pero temos que estar pendientes deles. E entón aproveitamos este mes de agosto, que igual é un pouquiño máis sensible nese aspecto, para estar nos medios e que a xente estea máis pendente. O que se busca con esta campaña é reducir o número de actuacións que se realizan dende Caán. Iso sería, segundo Eva Villaverde, un bo resultado, xa que dende esta entidade levan realizado no que vai de ano máis de 1.100 actuacións nos 48 concellos os que prestan servizo dende Caán.